boa tarde e moitas grazas por nos acompañar nesta xornada de homenaxe á querida Nélida Piñón. Teño que comezar desculpando o presidente da Real Academia Galega, Víctor Fernández Freixanes, que debía abrir este acto, porque está atacado por un virus da gripe, está con febre na cama e conseguimos, non sen esforzo, convencelo de que non debía vir. Pero, entón, pois Víctor non está. Entón, temos connosco para comezar, vai a haber como dous relatorios, despois música e despois dous relatorios, música, e comezamos con dúas persoas que coñecían moi ben a Nélida. Carla Vasconcelos da Silva, que foi compañeira de vida de Nélida nos últimos, non sei se 20 anos, non sei se exagero un pouco. Carla é unha persoa excepcional, ten unha vida aventureira, ela nasceu en Manaus, na Amazonia. Ela, ás veces, cando hai alguén que quere desfacerse deles, dille que conviviu con caníbais e que ela é capaz de facer cousas como os caníbais. Ten formación técnica, pero tamén de psicoloxía, e a min, máis que o dos caníbais, pareceme máis extraordinario a habilidade que ten coas cuestións de bolsa. Entón, é unha persoa... Moi ecléctica. Non, é unha persoa extraordinaria con moitas competencias e, sen dúbida, é a persoa que máis sabe da Nélida. Entón, pois, ela vai nos falar da Nélida desde un punto de vista máis persoal e eu agradezolle de verdade, de corazón, que este aquí para falar da Nélida, porque sei a emoción que conleva falar da Nélida aquí en Galicia. E a continuación falará Antonio Maura Barandiarán, o que agradezo tamén moitísimo que viñese, viaxase a Coruña para estar connosco. Esta primeira mesa, as dúas persoas van falar en portugués. Antonio Maura, seguramente moitos de vostedes o coñecen, é tamén unha persoa que ten unha formación moi diversa, porque ten formación en filosofía, en literatura, fixo a primeira tese que se fixo en España sobre un autor ou autora brasileiro, sobre Clarice Lispector, a grande amiga de Nélida, e tamén ten unha serie de estudos e traballos sobre a narrativa da Nélida e de outros autores brasileiros, como a poesía de Marco Lucchesi. El foi director de diferentes entidades culturais relacionando Brasil e España e foi director tamén do Instituto Cervantes en Lisboa. E como el contará precisamente... Ai, perdón. En Río de Xaneiro, e precisamente foi a persoa que negociou, recibiu a biblioteca de Nélida Piñón, que seguramente moitos de vostedes saben que foi entregada por Nélida ao goberno español, pero que está depositada ali no Cervantes de Río de Xaneiro, non de Lisboa, que están relacionados, pero non son o mesmo. Entón, pois, con isto deixolles a palabra. Despois de falar eles, teremos un pouco de tempo, pois, se lles queren preguntar alguna cousa. Moitas grazas. Carla. Ok.